A praia dos Raposiños volve a estar aberta hoxe ao baño, despois de que o Concello da Pobra se vira obrigado no día de onte a efectuar o seu peche, debido a un brote contaminante. As contraanálises realizadas na xornada de hoxe pola Consellería de Sanidade confirmaban xa a boa calidade das augas. Foi persoal do propio Concello os que se encargaron de retirar este mediodía o panel informativo que desaconsellaba o baño no areal. Os niveis volven a ser os habituais, polo que non supoñen ningún perigo para a saúde das persoas. Dende o goberno municipal apuntaban a que se debeu a un feito puntual, producido por unha vertedura de augas fecais, cuxa orixe será investigada. O Partido Popular non tardou en saír aos medios para denunciar este episodio de contaminación vivido na praia dos Raposiños e que obrigou a pechar ao baño este areal. Para o voceiro desta formación, Manuel Durán, é un exemplo máis do abandono no que o goberno local ten sumido ao municipio. Algo que en la historia reciente de nuestro municipio nunca había ocurrido, que sean las dos playas que pueden considerarse urbanas de nuestro municipio hayan tenido que estar cerradas por temas de contaminación sanitaria. Algo que no ha ocurrido, yo creo que yo no recuerdo nunca que haya ocurrido en la historia reciente de nuestro municipio algo tan grave como es un municipio turístico como el nuestro, que haya tenido que cerrar sus playas por un tema de contaminación. Es algo que lo que denota es el abandono y la dejadez por parte del equipo de gobierno en las medidas sociosanitarias para cuidar nuestro turismo y todo lo que lleva aparejado. Pero as críticas do Partido Popular foron máis alá. Os populares denunciaron a deixadez do goberno, que a día de hoxe aínda non foi capaz de sacar adiante algunha medida de apoio aos veciños e empresarios e autónomos a consecuencia da chegada da crise sanitaria. 120 días después de haber empezado a hablar de esta historia, el equipo de gobierno no ha planteado ninguna alternativa, ni ha planteado ninguna propuesta para preocuparse de sus vecinos, de los comercios, de los autónomos, de los industriales, del pequeño negocio de nuestro municipio que lo está pasando mal, muchos de ellos ya probablemente ya te han decidido cerrar y que, aunque mañana aprueben algún tipo de ayuda entre el papeleo, el trámite y necesario para hacerlo, probablemente ya no sean capaces ni siquiera de solicitarlo. Os populares tamén recollen as queixas dos pais con nenos escolarizados na Escola Unitaria da Angustia, aos que lle prometeron o pasado ano unha serie de actuacións de mellora no colexio, como é o caso da sustitución das fiestras e o illamento do edificio, pero que a día de hoxe aínda non se realizou. Después nos dirán eso, pues que no hay dinero, pero sí que dinero y recursos y sobre todo iniciativas hay cuando contratan a un periodista, a una periodista para servirles de apoyo en las ruedas de prensa, para tratar de vender y publicitar su gestión por 18.000 euros, algo que creemos que no es lo importante ni necesario en estos momentos. Creo que es una responsabilidad tratar de hacer autobombo y autopublicidad cuando las circunstancias son las que son y cuando dejamos abandonados a nuestros vecinos y nuestros comerciantes.